Vamos todos, imos empezar. A señora Alfonso, yo que tiña no Instituto Traballo, non pode vir, vale? Bueno, pois... Boas tardes, benvidos. Imos dar inicio á sesión de pleno ordinario número 12 do mes de novembro. Temos como primeiro punto da orden do día a aprobación da acta anterior número 10 da sesión de pleno ordinario do mes de outubro. Algúnha cuestión sobre a acta? Nada. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor? Vale, pois queda aprobada a acta. Temos como segundo punto na orde do día a moción presentada polo Grupo Municipal Socialista de apoio á iniciativa legislativa popular promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública. A proposta ven dictaminada favorablemente pola Comisión. Señora González. Moción do Grupo Municipal Socialista de apoio á iniciativa legislativa promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública. O Grupo Municipal Socialista de Muros desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. A Consellería de Sanidade leva anos recortando e desmantelando os recursos de sanidade pública galega, especialmente na atención primaria, coa finalidade de reducir o gasto e favorecer a sanidade privada, que medra de maneira imparable. Paralelamente, os responsables do Sergas son incapaces de planificar e xestionar a atención primaria, poñendo en cuestión a continuidade do sistema de atención primaria. Entre outras cousas, as reducións de persoal, a prioridade pola consulta telefónica por riba da presencial, as dificultades para contactar cos centros e conseguir cita, o peche de consultas, centros de PAC, etc., impiden o acceso normal á asistencia sanitaria á poboación e crean listas de agarda inaceptables. Como consecuencia do exposto, desapareceu da atención primaria a promoción, prevención, rehabilitación, participación e o traballo comunitario, mentres que o persoal está sometido a unha situación de presión, inestabilidade e precariedade incompatibles cunha atención de calidade. Todas as medidas recollidas na iniciativa legislativa promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública deberían aprobarse de maneira urxente polo Parlamento de Galicia, dada a gravidade da situación de atención primaria en risco real de desmantelamento e privatización, e ir acompañadas dun incremento do orzamento da atención primaria ata alcanzar o 25% do total. As institucións locais somos esenciais no proceso de recuperar os recursos, garantir a accesibilidade á asistencia, desmasificar as consultas, reabrir os centros de PAC pechados e acabar cas listas de espera que son incompatibles cunha asistencia racional e de calidade, antes de que sexa demasiado tarde. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Muros propón ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, apoiar a iniciativa legislativa popular promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia, integrada por organizacións sociais, sanitarias, de pacientes, sindicais e políticas, que pretende que o Parlamento galego debate e aprobe unha serie de medidas, establecer a atención presencial ao paciente como regla xeral para as consultas médicas, fixar uns mínimos na disponibilidade de centros e persoal por habitante para salvagardar a calidade de atención aos pacientes, acabar ca inestabilidade e precariedade do persoal e realizar, como mínimo, unha convocatoria anual de prazas, reabrir as consultas, centros de saúde e PAC de urxencias pechados durante os últimos anos, incrementar o persoal médico, de enfermería, administrativo dos centros de saúde e redimensionar os seus cadros de persoal, incorporando novas categorías profesional aos equipos de psicoloxía, fisioterapia, atención temperá, logopedia, etc., para desmedicalizar a atención e ofrecer unha asistencia integrada. Recuperar as xerencias de atención primaria para dotala de capacidade de planificación e autoxestión e acabar co seu sometemento aos hospitais, que sexan o elemento esencial para organizar e integrar a atención primaria cos hospitais, saúde pública, asistencia social e atención á dependencia. Desenvolver as conclusións do Consello Técnico de Saúde de Galicia e poñer en marcha o Concello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde de área sanitaria, para que a poboación teña capacidade real de planificar, decidir e avaliar a actividade dos centros. E o número 2 sería colaborar activamente na recollida de sinaturas e nas mobilizacións e actividades informativas de carácter unitario que se realicen, para ter unha atención primaria de calidade. Moi ben. Quere facer unha intervención? No. Señora Lago? Bueno, dado a situación na que está actualmente a sanidade galega,
Creemos que esta moción é tremendamente importante. O BNG xa forma tamén parte da plataforma SOS, polo que, dende logo, quimos apoiar a moción. Non temos moito máis que dicir que non se dixese xa, así que non imos dar moita volta. Pola nosa parte teñen todo o apoio. Ben. Señora Sambade, señor Quintela. Bueno, nós pola nosa parte pensamos que tanto a moción como a iniciativa legislativa popular parten de premisas erróneas, xa que nin houbo recortes na sanidade pública nin aumento da sanidade privada. En canto á sanidade pública, o orzamento do Sergas aumentou un 23% respecto do que aprobou no seu día o bipartito, chegando neste exercicio aos 4.495 millóns de euros. Deses, case que 400.500 millóns de euros adícanse a gastos de persoal, 1.906 millóns. Nos Sergas traballan cada día máis de 42.000 persoas, das que unhas 10.000 atenden a atención primaria. E en ambos casos son cifras moi superiores ás que había hai 10 anos. En canto á sanidade privada, a partida deste exercicio destinada a concertos é inferior a que destinou o bipartito e, segundo acredita o Consello de Contas nos seus informes, o maior gasto de fondos públicos na sanidade privada foi durante os anos de goberno do PSDG-BNG. Existen, efectivamente, dificultades de cobertura de prazas de médicos de familia, un problema que se dá en todo o país, en Galicia, en Asturias, en Cataluña, na Comunidade Valenciana, en Extremadura, polo que resulta evidente que non é un problema de quen goberne. Se a situación de falta de profesionais en Galicia estivese directamente relacionada coa política sanitaria da Xunta, é bastante difícil de explicar que esta situación se repita de xeito idéntico noutras comunidades autónomas, incluídas nas que goberna o Grupo Socialista que aquí presenta esta moción. As medidas adoptadas polo Goberno do Estado, mudando o sistema de elección de praza formativa despois do MIR, demorando injustificadamente a aprobación da especialidade de urxencias e dificultando os criterios e requisitos para crear plazas de formación de especialistas en medicina de familia nos centros de saúde, o único que fixeron foi agravar a situación. Estas reformas, que son competencia do Estado, non só son reclamacións da Xunta, sino que tamén foron plasmadas nun manifesto redactado conxuntamente co Goberno vasco e ao que logo se sumaron outras 5 comunidades autónomas. Estas reformas foron propostas polo Partido Popular no pasado debate do Estado e foron apoiadas por partidos tan distantes como o PNV ou Junts, pero BNG e PSOE votaron en contra. Tamén no Parlamento de Galicia se presentaron estas propostas con mismo resultado, os votos en contra de BNG e PSOE. É fundamental que se fagan reformas que permitan formar a 1.000 médicos de familia máis en España cada ano durante os vindeiros 4 anos polo menos. Por que ignorades esta realidade que piden ata 7 gobernos autonómicos? Galicia oferta este ano un 45% máis de prazas formativas. Créanse en Galicia 207 prazas, coas que se esgota a capacidade formativa da comunidade coa normativa actual. Para poder ampliar o número de centros de saúde no que se imparte formación, é necesario que o Estado modifique a lei. Non lle costa cartos, únicamente teñen que flexibilizar os requisitos, pero non o fan. Desde a Xunta fíxose un esforzo moi importante para dotar de persoal a prazas de difícil cobertura, habilitando unha nova categoría e ofertándoas en propiedade mediante concurso nunha iniciativa pioneira en España que permitiu este ano unha oferta de 106 prazas. Tamén aquí, BNG e PSOE votaron en contra. Adoptáronse, ademais, outras medidas de carácter organizativo, axendas de calidade, carteiras de servicios, apoio de personal técnico, medidas que non contaron en ningún caso co apoio do PSOE e BNG. Ningunha das medidas de mellora das condicións salariais, de estabilidade e organizativas contaron co voso apoio. Claro que falta máis profesionais, pero o certo é que non os hai e que todas as propostas que se fan para paliar esta situación se atopan co voso voto en contra. Segundas intervencións. Bueno, nós estamos pasmados con o que acaba de manifestar usted ahora mesmo. Pasmados. Nós non. Eu creo que está pasmado toda España.
Está pasmada toda España. Pero, bueno, non é a primeira manifestación que ven do Grupo Popular negando evidencias tan grandes, porque fai pouco tuvemos a sorte de ver un programa na televisión onde nos recordaban o desastre do Prestige e volvemos a ver a Mariano Rajoy con os hilillos colgando por aí e bueno, unha vergonza. E con a sanidade pública está pasando o mismo. O sea, unha compañera súa de Madrid, a señora Ayuso, di na televisión que antes da manifestación do movimento que hubo na Comunidade de Madrid, di que se trata de 27 médicos cabreados, que los médicos que se cabrean e que, bueno, que no vayan al bar e que se vayan a trabajar. Eso foi o que di a señora Ayuso, que claro, ten o peso que ten, cada vez que abra a boca suba a bolsa do pan, esa que sube. E aquí pasa o mismo, estamos escoitando o mismo, o sea, estamos negando evidencias. Saleu toda España á calle, protestou toda España pola sanidade, estamos todos os días vendo que hai unhas listas de espera que son insostenibles, que non se pode ir ao médico a pedir unha cita e que che den para marzo do ano que ven. Eso está pasando todos os días en España. Ustedes negano. Bueno, pois negarano, pero ojalá non lle toca a vostedes na propia pel ter que sufrilo. Porque que é evidente, e outro día alguén decía aquí que aquí en Muros que non estaba pasando, pois sí que está pasando aquí en Muros. En Muros está pasando que cada vez que hai que sustituir a un facultativo calquera, a unha persoa de sanidade, non se sustitue, cada vez que hai unha baixa non se sustitue, arréglate como puedas. Es máis, temos coñecemento desde o Concello de Boiro que hai grandes problemas tamén no seu centro médico, como é no noso, e como non é en toda España, pese a que vostedes están con la teoría de tú más, y tú dijiste, y tú no quisiste, y tú pusiste. Bien, con toda esa historia non estamos en momentos de tú más. Estamos con un problema moi serio que é a sanidade pública española. E hai que defendela a capa e espada. E están os facultativos, están todos os sanitarios salindo á calle e protestando, menos vostedes do Partido Popular. Non todos, porque hai algúns que sí se sumaron a esta corriente. E claro, levarán un tirón de orellas, pero é moi fuerte tener que oír, señora alcaldesa, que non está pasando nada na sanidade. E eu non nego os números que acaba de dar vostede, pero non chegan. E que salen na televisión todos os días, ou non sei de onde o sacan, ou os carteles que está cerrado, o sea, que non hai médico, e que sabemos todos que vas no Centro Médico de Muros, pois se non é de manifesto outro día aquí, hai un solo médico de urxencia para no fin de semana, desde Carnota hasta Louro, e como teña que salir a unha urxencia que é do máis habitual, que teña que acompañar a calquer doente, chegas ali e non encontras a ninguén. Agora, baixas non se cubre a primeira. Segundo, non somente non se están cubrindo as baixas, senón que se están facendo contratos de atención telefónica a xente que está traballando. O sea, que en vez de estar, aparte de atender a 70 pacientes, están atendendo outros 70 por teléfono. Se a vostedes, ao Partido Popular, iso lle parece o normal funcionamento da sanidade, sigan así, pero teñe que pasar factura porque isto é insostenible, non pode ser. Isto non pode ser. E que non hai médicos tampouco é certo. Tampouco é certo, porque España é un dos sitios onde máis médicos se paren. En España. E en Galicia, sobre todo. E, sin embargo, que pasa? Que non acaban abrindo centros e poñendo a dúas enfermeras, a un celador e sin médico, ou un médico el solo. Hoxe mismo, no telediario das 3, había unha doctora que estaba queixando ali dicindo que ela estaba en un centro que tiña 200 metros cuadrados e estaba ela sola. Vale, entonces, ou todo o mundo está mal, ou os que van ao revés son vostedes, seguro que van ao revés. O sea, toda España se está queixando. Non sei se viron as imaxes da televisión en Madrid, que aquelo foi unha marabunta de xente. Non foron 27 médicos, ni muitísimo menos. O sea, nós desde aquí pedimos apoio incondicional á sanidade e aos sanitarios. Ben, eu voulle falar sobre un tema que fala vostede. Fala vostede das plazas MIR e dos problemas que non se convocan máis plazas MIR. Está moi ben que defenda vostede o argumentario do seu partido, que para iso está aí. Pero eu voulle falar do que pasa coas plazas MIR. As plazas MIR de medicina de familia todos os anos quedan desertas. Por que? Porque a medicina de familia actualmente non é unha especialidade que resulta atractiva para os médicos recén licenciados. Por que? Porque as condicións
laborais que hai para a medicina de familia son patéticas, por chamarlle de alguna forma, porque non é de recibo que teñan 5 minutos para atender a un paciente, teñan que atender a 60, 70 pacientes ao longo dun día. Non é de recibo que un médico teña que estar hoxe no Centro de Saúde de Muros, mañán no de Carballo e o próximo no do Carballiño. Por iso non hai médicos de familia. Quedan desertas as plazas MIR, que é a realidade. Poden convocar 500 plazas MIR máis de medicina de familia, ou 1000, se queren, que se non lle van a dar unhas condicións atractivas aos médicos para que ocupen esas plazas, non as vai a ver. Porque ninguén quer ir traballar despois do tempo que lle leva preparar a súa carreira, máis preparar o examen MIR, non van ir traballar con unhas condicións tan lamentables como están tendo. Isto estáse dando aquí, estáse dando tamén, é certo, como ben dixo noutras comunidades, sobre todo nas que goberna o Partido Popular, mire vostede que casualidade, pero a realidade dos MIR é esa. Non é que se necesiten máis MIR. Pódense facer máis MIR de medicina de familia? Pódense. Pero que precisamente as de medicina de familia son as plazas que quedan desertas. Aquel médico pode falar vostede con calquer estudiante que quira ir para a medicina de familia, sabe que non precisa unha nota moi alta no MIR, porque son as prazas máis fáciles de acceder. E ollo, que para min, como usuaria do sistema público de saúde, parecen as máis importantes de todas, porque son a praza máis cercana aos usuarios, e son a criba. E cando estamos machacando, como estamos machacando aos profesionais máis próximos que temos a nós, o que estamos facendo é prexudicar a todo o sistema de saúde. O problema non ven polas prazas, o problema ven polas condicións que se lle dá ao persoal. Para mellorar a ocupación e para ter médicos a disposición, hai que tratalos ben. Non machacalos como se estiveron machacando durante todos estes anos a médicos, a enfermeiras, a celadores e máis a todos os profesionais da sanidade pública. E con isto xa. Moi ben. Señora Sambade? No. Señor Quintela? Bueno, pois é unha pena que con esas solucións máxicas que tendes vós para dotar a sanidade de máis persoal, a proposta que presentedes non aporte ningunha desas solucións nin de resposta á falta de médicos. Nós seguimos insistindo en que vos posicionades en contra de todas as propostas apoiadas por colores de diversa por política, señora Lago. E a impresión que temos é que, bueno, que non queredes solucionar os problemas da sanidade, pois o que queredes, bueno, pois é esgochar con polémicas infrutuosas en este caso, posto que non aportades ninguna solución, pois outras cuestións. A sanidade en Galicia é mellorable, por suposto, non vamos a solucionar aquí a sanidade madrileña, e por eso, pois hai que traballar. Pero que Galicia fora e siga sendo unha das comunidades cos mellores datos na xestión do COVID, co calendario de vacinación infantil máis completo, que teñamos programas de detección precoz de varios tipos de tumores e de cánceres que non hai en outras comunidades, pois creo que non sería así se a sanidade galega pois fora como a pintades vos. Bueno, pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada a proposta. Ben, tenemos como punto terceiro a aprobación da declaración institucional con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. A proposta foi presentada polo Grupo Popular e recolle unhas incorporacións, unhas emendas de adición tanto do PSOE como do BNG na comisión informativa. Aprobámosla a todos os grupos. Entendo que non haberá problema para aprobarla como declaración institucional. O Pleno da Corporación no Concello de Muros aproba como declaración institucional a seguinte: a violencia contra as mulleres e as nenas é unha das violacións máis generalizadas dos dereitos humanos no mundo, tal e como recoñece a ONU. E máis, esta organización internacional sinala que a violencia de xénero prodúcese cada día
en todos os recunchos do planeta e ten graves consecuencias físicas, psicolóxicas e económicas sobre as mulleres e as nenas, tanto a curto como a longo prazo, ao impedirlles participar plenamente e en pé de igualdade na sociedade. En consecuencia, a súa loita debe ser integral e contar co conxunto da sociedade, especialmente cos poderes públicos e administracións, sexan estas internacionais, nacionais, autonómicas e, por suposto, locais. Neste sentido, Galicia é pioneira na promoción de políticas públicas e no impulso de instrumentos legais dirixidos a eliminar as distintas formas de discriminación por razóns de xénero, avanzar na supresión dos atrancos que impiden o pleno desenvolvemento das mulleres nas distintas esferas e combater as diferentes expresións e as novas formas que adopta a violencia de xénero. Así, a nosa comunidade conta con instrumentos legislativos como a Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral de violencia de xénero que nos últimos tempos está a avanzar no recoñecemento doutro tipo de violencias, como é a violencia vicaria e a violencia digital, a que se sumará próximamente o recoñecemento expreso da explotación sexual como violencia de xénero, tal e como recolle o proxecto de Lei de Medidas Fiscais e Administrativas. Ademais de leis, tamén se puxeron en marcha diferentes medidas e iniciativas como o Plan Estratégico de Galicia para a Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes, que este 2022 vai pola súa 8ª edición, o primeiro plan galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, aprobado pasado mes de agosto e dirixido a proporcionar un marco de actuación que recolla de forma coordinada e global as liñas de intervención e directrices que deben orientar a actividade da Administración autonómica dentro do seu marco competencial para dar respostas a situacións de trata con fins de explotación sexual. Sen embargo, a pesar deste marco, non debemos esquecer que as entidades locais, como os concellos, son axentes de primeira liña na loita contra a violencia de xénero. Son, en moitos casos, axentes clave para identificar, atender e acompañar as vítimas, derivándoas aos recursos especializados á súa disposición, así como detectar e poñer en coñecemento das forzas e corpos de seguridade estes casos de violencia de xénero para facer fronte ao agresor. Por este motivo, as entidades locais galegas desenvolven desde hai anos numerosas accións contra a violencia de xénero e veñen impulsando con carácter permanente e de proximidade distintas actuacións para contribuir á loita contra esta problemática estrutural. Ademais, no marco de colaboración interinstitucional entre o Goberno galego e os concellos de Galicia, no ano 2017 asinouse o Protocolo de Colaboración para o impulso da Rede de Entidades Galegas contra a Violencia de Xénero e para promover a constitución e activación das mesas locais de coordinación. Así pois, tendo en conta que a colaboración interinstitucional é unha peza clave para traballar con éxito na prevención da violencia de xénero, no tratamento das súas vítimas e na súa erradicación completa, e entendendo os desafíos que a nosa comunidade aínda ten por diante nesta loita, o Pleno do Concello de Muros acorda comprometerse a elaborar un estudo xurídico sobre as reformas que deberán implantarse no ámbito das ordenanzas municipais para que teñan perspectiva de xénero e así evitar discriminacións cara ás mulleres nas políticas públicas e nos orzamentos. Impulsar e apoiar a creación e continuidade de asociacións de mulleres como espazo de participación e empoderamento femenino e apoio a outras mulleres en risco de vulnerabilidade ou violencia de xénero. Instar ao Goberno Central ao cumprimento efectivo do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, impulsando as modificacións legislativas pendentes e adoptando as medidas recollidas neste pacto en materia de prevención, detección e atención integral. Impulsar a formación do persoal municipal no ámbito da igualdade e a loita contra a violencia de xénero, así como o fomento ou creación das mesas locais de coordinación. Implicarse en campañas publicitarias contra a violencia de xénero, así como a elaboración de materiais que incidan na necesidade de establecer puntos seguros e de información sobre a violencia sexual en espacios públicos. Así mesmo, fomentar o establecemento de vigilancia por parte da Policía Local en colaboración coas forzas e corpos de seguridade do Estado nos denominados puntos negros, tales como aparcadoiros, canellóns ou pasadizos. E instar a Xunta de Galicia a colaborar permanentemente cos concellos, así como seguir fomentando a Rede Galega de Entidades Locais contra a Violencia de Xénero en colaboración coa FEGAM en materia de formación, prevención e sensibilización, así como o apoio técnico necesario aos concellos no ámbito da loita contra todas as formas de violencia exercidas contra as mulleres. Incrementar a achega económica do programa de axudas e subvencións de apoio aos CIN e reforzar o seu financiamento.
instar a Xunta de Galicia e o Goberno Central a que se dote a todas as institucións públicas de medios e financiamento para desenvolver convintemente a Lei Orgánica 1/2004 de 28 de 12 de violencia de xénero. Bueno, como temos comentado en outras moitas ocasións, esta é unha loita na que temos que implicarnos todos e nas que creo que a fronte común que temos que ofrecer os responsables públicos, que somos todos os que estamos aquí, pois paga a pena que acordemos facelo de forma conxunta. Neste Concello xa está constituída a Mesa Local de Coordinación, hai un CIM, se traballa durante o longo de todo o ano, vense traballando xa desde corporacións anteriores con medidas contra a violencia. Se trata de visibilizar en moitas ocasións, pois sobre todo nos espacios docentes, nos que se centran as campañas deste ano con puntos de información violeta e difusión de material, visibilizar a loita contra esta lacra, e creo que é boa cousa que todos estemos de acordo en esa intervención, señora González. Pois nos decimos o mesmo tamén, que é fundamental que todos barramos no mesmo sentido, que cada día é máis importante o apoio ás mulleres e ás vítimas, sobre todo porque esta lacra parece que non vai a menos, que seguen aparecendo casos de violencia de xénero pese ás medidas que se están tomando, e que todo o que se tome, todo o que se faga, que é pouco, que debemos estar alarmantes e pendientes de que isto, dunha vez por todas, seramos capaces entre todos de acabar con ela, pero todavía queda moito. Entonces todo canto acordemos nos concellos e nas diversas institucións públicas fai falta, porque vemos que actualmente que é unha lacra que sigue en aumento e que non somos capaces de controlar. Como ben dixo a portavoz do Partido Socialista, a violencia machista é a lacra desta sociedade, e dende todos os ámbitos sociais, dende a rúa ata as institucións, debemos facerlle fronte a ela en todos os sentidos e en todas as súas manifestacións, dende a violencia física ata a verbal, como por desgracia estivemos vendo ao longo destes días nas distintas institucións parlamentarias. E debemos todas aquelas organizacións que nos consideramos feministas ou que creemos na firme condena desta violencia, debemos todas pechar filas e denunciar estas distintas violencias que se están dando día a día contra as mulleres, e pechar filas contra aqueles grupos que a promoven e que a demostran orgullosos, inda con altavoces e dándolle minutos e minutos nas distintas televisións. Refírome, entre outras cousas, ás declaracións que fixo unha diputada no Parlamento Español contra a ministra de Igualdade no debate da modificación da lei de violencia da lei de violencia contra as mulleres, a do solo si é si. Non quero repetir as declaracións, nin creo que se mereza a persoa que as dixo que lle demos bombo, pero todos os grupos que nos consideramos democráticos e que creemos no respeto ás mulleres e ás institucións, pechar filas contra estas cousas e non darlle un solo pulo, nin un solo momento para que se poidan esplayar e dicir o que dixeron. Porque é moi grave que este reflexo chegue a sitios que deberían ser tan formales como o Parlamento. Gracias, señor Sambade. Sí, bueno, o mellor repetirme un pouco nas manifestacións das voceiras, tanto do PSOE como do BNG, pero sí é certo que queda moi bonito facer unha declaración institucional, queda moi ben un día como 25N decir todas estas cousas, pero logo é certo que hai grupos políticos que están gobernando con xente machista que presume de selo e que non se avergonza en absoluto dese tipo de manifestacións, como o exemplo que comentaba a voceira do BNG.
de alguna maneira penso que políticamente debería de illarse totalmente ese tipo de xente e de manifestacións das institucións públicas. E nos feitos é onde se ten que ver máis que nas palabras. Moi ben, gracias, señor. Nada que engadir, sumome as manifestacións feitas aquí por todos os concelleiros. Moi ben, pois entonces pasamos a votar a proposta, se vos parece. Vosotros a favor. Bueno, pois queda aprobada por unanimidade. Esta declaración que todos temos que concordar e seguir loitando para que a igualdade pois sea real e efectiva. Ben, temos como cuarto punto da orde do día a petición presentada polo Grupo Popular Municipal con motivo da derrogación do delito de sedición. Ben, a moción ven informada favorablemente tamén pola Comisión. Paso a leela. O Grupo Popular Municipal no Concello de Muros, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa levar ao Pleno a seguinte proposta de moción. O pasado 10 de novembro, o Presidente do Goberno confirmou que vai presentar unha iniciativa legislativa para derrogar o delito de sedición. O anuncio vai seguido doutro no que se indica que se vai reformar o delito de malversación en ambos os dous casos para adaptalos ás necesidades e demandas de condenados e ou fugados da xustiza. Resulta inconcebible que o Goberno de España permita que sexan uns condenados por sentencia firme os que fixen as penas dos delitos que cometeron, atacando a independencia xudicial para favorecer a aqueles que quixeron atentar contra o Estado e a Constitución. O concellos, como parte que somos das institucións, podemos e debemos pronunciarnos a este respecto, manifestando o noso rexeitamento a calquera acción que atente contra o principio de que todos somos iguais ante a lei, e que nun Estado de Dereito non caben as modificacións do Código Penal á carta para beneficiar nin a socios políticos nin a ninguén. Polo exposto, instamos ao Presidente e ao Goberno de España a retirar a iniciativa parlamentaria presentada e non levar a cabo ningunha modificación do Código Penal que supoña derrogar o delito de sedición e notificar dito acordo da delegación do Goberno. Bueno, pois creo que todas as persoas que seguimos mínimamente a actualidade neste país, pois sabemos o que está a ocurrir coas institucións do Estado e, bueno, que se está as prebendas que se están repartindo para aprobar os orzamentos, entre elas, pois a derogación dun delito polo que únicamente están condenados aqueles que quixeron, pois de forma violenta e unilateral, romper o Estado, atacando a Constitución e, ademais, malversando diñeiro público. Non é que o diga o Partido Popular, é que o din as asociacións de fiscais, as de xuíces, os colectivos de xuristas, que advirten que reformar o Código Penal á carta atenta contra un principio básico e fundamental como da igualdade das persoas ante a lei. Intervención, señora González. Bueno, pois primeiro, a nos parecenos un insulto que se nos pase esta proposta de moción. Parecenos un insulto. Primeiro, independentemente de que debatéramos aquí en esta sede, debatéramos sobre a modificación ou non do Código Penal, do delito de sedición, entráramos en ese debate, non sei se foron conscientes do que escribiron aquí, porque vou non ler despaciño. Di, o pasado 10 de novembro, o presidente do Goberno confirmou, está poñendo palabras na boca do presidente do Goberno, o presidente do Goberno confirmou que vai presentar unha iniciativa legislativa para derogar, que non é verdad, o delito de sedición. O anuncio vai seguido doutro no que se indica que se vai reformar o delito de malversación. E logo di, engamos os dous casos para adaptalos ás necesidades e demandas de condenados ou fugados da xustiza. Isto non o dixo o presidente do Goberno. Iso dino vostedes. E non somente o din aquí, que é un documento privado, dino dispós nun documento público, porque na comisión informativa transcriben outra vez e volven a poñer palabras na boca do presidente do Goberno, de que o presidente do Goberno pretende facer unha modificación do Código Penal para adaptalo ás necesidades e demandas dos condenados e fugados da xustiza. Isto sona moi moito a que isto están ustedes imputando un delito ao presidente do Goberno.
Non sei se o leu despaciño e se dou conta do que puxo aquí, porque acaba de poñer cousas na boca do presidente que non son verdad que nas dixo. Como vai dicir o presidente do goberno que vai modificar o Código Penal para adaptalo ás necesidades e demandas dos condenados e fugados da xusticia? En que cabeza cabe que o presidente do goberno dixo semejante cousa? O sea, as cousas, o papel aguanta todo, pero hai que ter cuidadiño co que escribimos e co que firmamos. E agora, témolo aquí nun documento público tamén. Isto nos demoslle traslado ao partido, porque pedimos que nos fixeran unhas frases e dixéronnos que pedíramos no pleno que se retractaran destas manifestacións, porque é mentira. Ou polo menos... É mentira que o presidente do goberno fixo un anuncio dicindo que vai a modificar o delito de sedición? Aquí non pon isto, aquí pon. Señora alcaldesa, puxo vostede. E pon. O presidente do goberno confirmou que vai presentar, e decidime se é verdade mentira o que pon, unha iniciativa legislativa para derogar o delito de sedición. O anuncio vai seguido... Coma. Doutro, aquí non hai ninguna coma. Hai unha coma. Non, aquí non hai ninguna. Hai unha coma. Vai seguido doutro, moi ben, no que se indica que se vai reformar o delito de malversación, coma. En ambos os dous casos, coma, para adaptalo ás necesidades e demandas de condenados e / ou fugados da xusticia. Iso póñeno vostedes na súa... E despois póñeno aquí tamén. Ben, nós, se hai que debater este tema, debatémoslo sin ningún problema, pero pedimos que reformen a súa moción. O sea, que digan verdades. Que é verdade que o presidente do goberno vai a modificar ou vai a propoñer, porque el solo non o vai a facer, que o ten que facer o Parlamento, vai a modificar o Código Penal, sí que o dixo, pero que manteñan vostedes aquí que o presidente do goberno vai a modificalo para adaptalo ás necesidades e demandas de condenados ou fugados da xusticia ou para beneficiar os socios políticos do partido gobernante, eu creo que debería modificar isto. Entonces, se modifican a moción, nós entramos no debate. Quere que poñamos un punto? Non, quero que termine así. Quero que diga. O pasado 10 de novembro, o presidente do goberno confirmou que vai presentar unha iniciativa legislativa para derogar o delito de sedición. O anuncio vai seguido do outro, no que se indica que se vai reformar o delito de malversación. Punto. Hasta aí. Un punto. Ben. Pois poñemos un punto e aparte. E iso sácano ou deixano aí. O resto sácano. En ambos os dous casos. A ver, aquí, en ambos os dous casos, para adaptalos as necesidades... É que eso nós non decimos que dixera o presidente do goberno. Aquí, o presidente do goberno confirmou... Non, decimos o que dixo o presidente do goberno. Sí, e o presidente do goberno... Anunciou esas dúas reformas. Pero non di isto que pon aquí. Non, claro, eso decímoslo nós. Non, ustedes din aquí que o presidente o fixo para adaptalo... Moi ben, un punto e aparte. Borrámolo. Poña un punto e aparte. Lo borramos, eso. Poña un punto e aparte. E que pon aquí? A ver, malversación, punto. Punto e aparte. En ambos os dous casos, para adaptalos, eso xa vos decides vos. Sí, claro. Para adaptalos ás necesidades. Claro que decimos, non? Bien, e logo na parte de abaixo, onde hai que poñer outro punto? E aquí tamén, a ver, aquí tamén temos que modificalo na comisión informativa. A ver. O pasado 10 de novembro, o presidente do goberno confirmou que vai presentar unha iniciativa legislativa para derogar o delito de sedición, coma. O anuncio vai seguir do outro no que se indica que vai formular o delito de malversación en ambos os dous casos, punto. Aquí. Un punto e aparte. Punto e aparte. Moi ben, vale. Vale, perfecto. Bien, pois subsanado eso e reconocendo polo grupo de goberno que o presidente do goberno non dixo que era para adaptalo ás necesidades... Non, claro que non. Non o dixo. Eso decímoslo nós. Vale, pero o presidente non o dixo. É que aquí pouco dixo o presidente. Bien, decídelo vos. Bien. Vale, pois entonces nós, a partir de aí, cando se retratan de que puxeron palabras na boca do presidente que non é verdad, seguimos ca defensa da nosa oposición a esta moción. Se en vez de redactar unha moción sin sentido algún, como fixo o Partido Popular, nos adentráramos nos verdadeiros motivos da reforma e se do que se trata é de debatir sobre a modificación de un dos artículos do Código Penal, debemos partir de que o noso Código Penal é necesario adaptalo ás leyes europeas para que sea eficaz e para formar parte
desa actualización e modernidade das nosas leis. Si é certo que se pretende suprimir o 544 a 549. Tamén é certo que se modifica o 557, dando cobertura aos mesmos feitos, pero baixo o epígrafo de desórdenes públicos, donde tamén existen penas que chegan de 6 a 8 anos, e incluso, dependendo do autor e o número de participantes, e os prexuicios causados poden chegar a 12 anos de prisión e inhabilitación. Esa é a proposta do Goberno. Non é a primeira vez que se modifica o Código Penal, o sea, non é que o Código Penal se modifique a carta, nin que é a primeira vez que se modifique. Se reforma o Código Penal no ano 2015 e se acomete unha revisión técnica da regularización do decomiso de algúns aspectos da parte especial do Código Penal, en concreto dos delitos contra a propiedade, do catálogo de agravantes da estafa, administración desleal, delitos contra a propiedade intelectual e industrial, insolventes punibles, corrupción privada, malversación, corrupción de agentes públicos estranxeiros, delitos de atentado, desobediencia, alteracións do orden público, incendios, detención ilegal e intrusismo. E tipifícanse novos delitos do matrimonio forzado, hostigamento e acecho, divulgación non autorizada de imaxes e grabacións íntimas obtenidas ca anuencia da persona afectada e manipulación do funcionamento dos dispositivos de control utilizados para vigilar o cumprimento das penas e medidas cautelares e de seguridade. Esa foi unha modificación do ano 2015 do Código Penal. Isto deixa claro que é necesario por todos os gobernos adaptar o Código Penal ás novas realidades sociales. Ou tamén este foi un capricho do Partido Popular no seu día. Non, o Partido Popular fixo porque había que adaptar o Código Penal en ese momento. Se partimos da base que o Código Penal data de anos moi atrás, centenario para atrás. En relación ao delito de malversación, xa foi modificado fai 7 anos, cos votos a favor do Partido Popular e o rechazo da oposición. A quen se quiso beneficiar aquí con esta modificación? Que vostedes votaron a favor. E cando se modificou a Lei de Tráfico de Capitales e se permiteu o blanqueo dos mismos tamén polo Partido Popular, é moi fácil saber para quen se fixo esa lei, xa que apareceu unha lista publicada non fai moito tempo nun periódico de tirada nacional con nombres e apellidos. Nada vamos a argumentar sobre as manifestacións que constan na súa moción porque xa están modificadas. Polo tanto, creemos que quen debería retirar a moción é o Grupo Popular. E se creen que este é o foro adecuado para debatir sobre a modificación do Código Penal, por lo menos ilústrense un pouquiño e dejen de hacer este tipo de afirmacións de patio de colegio que, desde logo, non son dignas de quen está ostentando unha representación democrática. Moi ben. Señora Arao? Bueno, ata o día de hoxe quedou máis que demostrado que o delito de sedición se utiliza única e exclusivamente para perseguir discrepancias políticas, principalmente contra as forzas soberanistas, polo que derogar o delito de sedición é absolutamente necesario. E, ademais, é unha moi boa ferramenta para desxudicializar a vida política. As decisións políticas deben ser tomadas polos cargos electos para leválas a cabo e non polos xuíces. Os xuíces deben tomar outro tipo de decisións, non as decisións políticas. É lexítimo, é totalmente lexítimo levar ao Congreso unha proposta para derogar este delito e que sea o Parlamento quen entre no debate sobre si se deroga ou non se deroga. Evidentemente, nós somos partidarias da derrogación do delito. Aínda así, creemos que lle corresponde ao Parlamento e aínda así, moi ao noso pesar, esta derrogación do delito de sedición tampouco sería tan efectiva como din, pois pretenden sustituíla por como dixo antes a portavoz do Partido Socialista, por o delito de desordes públicos, que podería dar incluso cabida a penalizar de forma máis estricta as manifestacións políticas. En todo caso, como xa dixemos, o debate correspóndelle ao Parlamento. A nos sorpréndenos que o PP traia aquí este debate. Creemos que non é de recibo.
E máis aínda, cando fai dúas mocións, acaban de rexeitar a moción a favor da defensa da sanidade pública, que sí que é algo que lle preocupa ao noso Concello e que lle afecta ao noso Concello, pero vostedes póñense de costas. E non só fan oídos sordos, senón que votan en contra e desoen totalmente a veciñanza. Tampouco é de recibo traer esta moción cando outro dos problemas que sí que lle afecta a nosa veciñanza e que sí que nos afecta a todas e a todos non por igual, pero sí que a uns máis que a outros é a escalada de prezos que estamos tendo, a inflación, e contra iso a única medida que se lle ocorre ao presidente do seu partido na Galiza, o señor Rueda, é baixarlle os impostos aos ricos, como se foran eles quenes máis están a padecer todo isto. Nós, por eso, creemos que sí que é necesario derogar o delito, pero tamén creemos que non é un debate para dar aquí. E se o queren dar primeiro, faganlle caso ás cousas que de verdad lle afectan a nosa veciñanza. Gracias. Señora Zambade. Bueno, eu non lle vexo a utilidade a esta moción. Fora do debate técnico de dereito comparado, que onde non me vou a meter por razóns obvias, pareceme un acto de hipocresía por parte do PP. Pareceríame moito máis útil que instaran o seu partido para que desbloquearan a renovación do Consello do Poder Judicial, por exemplo, porque vexo que o Partido Popular enche a boca coa Constitución e co patriotismo, pero cando a incumpre non ten ningún reparo en facelo cando lle convén. Sen estar de acordo coas formas en que se presenta isto e no caso da malversación tampouco no fondo, non vou apoiar esta moción porque non me parece útil. Gracias, señor Quintana. Nada. Bueno, é evidente que as cortinas de fume que desde o Goberno do Estado se fan para blanquear esta situación que hai que homologarse con a Unión Europea, que ya se reformou o Código Penal en outras ocasións, que hai cousas máis importantes. Nós creemos que atentar contra o principio da igualdade de todas as persoas ante a lei é bastante grave e por eso instamos a esta corporación a que se posicione en ese sentido. Creo que as posicións de todos están claras, entonces, se non hai ninguna segunda intervención, pasamos a votar a proposta. Nós só queremos decir unha cousa. Queremos decir que non se vai a derogar o delito de sedición, vaise modificar ese delito, vaise encadrar dentro do delito de sordes públicos, que creemos que en este momento, actualmente, na realidad de hoxe, que cambiou o mundo tal, que está mellor aí. Creemos que estamos de acordo con que se faga eso e non é unha derogación, é unha modificación do Código Penal encuadrando nun delito que xa cumple con esas determinadas condicións. Se quer, votamos xa. Nos queremos facer unha chega. Di vostede que defenden o principio de igualdade de que todos somos iguais ante a lei. 19 veces son as que votaron en contra de investigar o rei emérito. Non todos somos iguais ante a lei, para vostedes tampouco. Moi ben, pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Decae a moción, non? Sí. Vale, perfecto. Moi ben. Mocións de urxencia. Nos traemos unha moción de urxencia. Algúna outra moción de urxencia? Sí, nós traemos unha tamén. Para vosotros, para... Cal vai primeiro? Podemos facer un proceso de 5 minutos para ele? Sí, votamos a urxencia primeiro, se queredes. É que se me leen... Bueno, vale. É que se non... Hai que dar outra vez un crío. Marítimo Muros, é que é o chefe de Distrito Marítimo Muros.
Isto compete nos anos. Isto non chega. Bueno, se queredes tratamos primeiro unha e despois outra, ou... Bueno, miramos primeiro a nosa que máis corta. Explico a urxencia. Sí. Volvo a reiterar, podemos facer un receso de 5 minutos por si queremos lela con calma? Sí, pero vamos a ver esta primeiro que é máis cortiña e despois facemos o receso, leémola e facemos a votación da urxencia. Vale. Vale. Bueno, a urxencia da nosa moción vete determinada porque estes días, pois como se expón na propia moción, recibimos a noticia da próxima xubilación do xefe do Distrito Marítimo, que xa foi precedida da xubilación de outra persoa sin que se teña previsto cubrir esas prazas. Creemos que é urxente que se dote de personal a este servicio e, polo tanto, presentamos a moción por urxencia. Alguna intervención sobre urxencia? É que nos parece incongruente que acaban de votar en contra, é dicir, que non é urxente suplir as prazas de sanidade e que ahora que nos digan que non se pode deixar un administrativo solo aí. É que non entendemos a postura do Partido Popular hoxe. Non é urxente que se doten e que se suplan as baixas dos médicos e dos sanitarios e é urxente que se faga aí cando creo que desde a cofradía ou desde outro lado podese suplir esa... Nos, a urxencia non vemos. Non a vemos. Señora Lago, alguna intervención sobre a urxencia? Nós polo que estamos vendo sí que supón unha urxencia, nós somos coherentes coa dotación de servicios. As oficinas da Capitanía aquí fan un gran traballo e é importante defender o seu traballo. Sobre a urxencia? Por suposto, todo que sea dotar de recursos persoais a todas as instancias do Concello. Moi ben, votamos entonces a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia? En contra? Abstencións? Moi ben, pois queda aprobada a urxencia da moción. Bueno, pois como expoñamos por a urxencia, tivemos noticia de que a Oficina de Capitanía e Distritos Marítimos, que creemos que é un servicio importante que se presta neste Concello, teñen entre as súas funcións a ordenación da navegación e seguridade marítima, prevención e loita contra a contaminación do medio mariño e asuntos xerais de carácter xurídico-administrativo, particularmente pois a de Muros, conta coa confianza e satisfacción dos seus usuarios, patróns, armadores, mariñeiros e usuarios do porto deportivo que destacan pois sempre o servicio e asesoramento que se lles presta, que vai desde o registro de embarcacións, despacho de busques, enrolamento de tripulantes, informes de seguridade sobre actividades náuticas, expedición e renovación de títulos profesionais e de recreo, pois hasta as autorizacións de fondeo. Na práctica, esta situación supón que na oficina do Distrito Marítimo vai quedar un único administrativo que non vai atender ninguna solicitude máis que as follas de asento, tendo que ser dirixidos o resto de expedientes a outros destinos. As oficinas de Corcubión e Noia, que son as máis cercanas, teñen tamén
sin cubrir as vacantes, o que vai dificultar atender as xestións que dende ali se podan derivar. Os problemas que isto pode acarrear para armadores, mariñeiros, patróns, embarcacións de recreo e outros son evidentes e suporán, pois non creemos que unha merma importante nos servicios que se prestan no noso concello. En base a todo o anterior, propoñemos ao Pleno da Corporación a adhesión dos seguintes acordos, solicitar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a cobertura inmediata das vacantes producidas e que se van producir na Oficina de Distrito Marítimo de Muros e comunicar este acordo ao Ministerio, a Delegación do Goberno en Galicia, a Consellería do Mar da Xunta de Galicia. Bueno, estamos sempre dicindo que hai que manter os servicios no rural, que hai que procurar a cercanía dos servicios aos seus usuarios. Creo que de todos coñecido que o Distrito Marítimo de Muros pois ten moi boa sona entre os seus usuarios polo bo servicio que presta. Vai a ser un problema bastante importante que non se resolvan aquí ningunha das xestións que precisan facer os usuarios destas oficinas, que non lle van a solucionar nin na cofradía nin en outro sitio porque non poden, non teñen competencia para iso, isto é unha competencia do Estado. Creemos, bueno, é importante que se teña en conta que consideramos que se debe pois suplir canto antes a falta dese personal. Intervención, señora González. Bueno, nós dixemos que non veíamos a urxencia, porque é verdad que non vemos a urxencia, porque este púdose traer en plazo, perfectamente, ou púdese traer no próximo pleno. Porque di que a próxima xubilación do xefe de distrito, de momento non está xubilado, non sabemos que vai pasar ca súa plaza. Non o sabemos. Ou polo menos nós non temos coñecemento de que non se vai a cubrir esta plaza. Por suposto que estamos de acordo que se cubra esa plaza e que non se deixa Muros sin outro servicio máis, como non está pasando cando pasou que co rexistro da propiedade e, bueno, inicios e intencións de cando quixeron retirar tamén o xulgado de Muros. O que nos fai falta é quedar solamente para que nos visiten. Claro que é unha oficina importante da Capitanía, pero creemos que nós supoñemos que non vai quedar vacante esa plaza. Creemos que non. Pero, bueno, e se é así, non teria sentido ningún que un porto como Muros quedara sin Capitanía Marítima, co cal nós, por suposto que a moción vamos a apoiar, claro. Gracias, señora. Bueno, nós xa anunciamos que imos apoiar a moción. Creemos que é sangrante as agresións que se lle están facendo ao noso concello ao quitar os diferentes recursos. Creemos que non estaría de máis incluso engadir a moción o problema que hai co médico do IFM, que tamén lle está a dar problemas cando hai falta de médico, está lle dando problemas graves aos mariñeiros, teñen unhas listas da garda tamén tremendas para poder facer o recoñecemento médico para poder enrolarse, e non estaría de máis tampouco atender a esta problemática, pero dende logo que imos apoiar porque creemos que é un servicio que ten que haber no noso porto. Señor Salvade. Nada máis que engadir. Bueno, entendo que o ISM non é un organismo que dependa do Ministerio de Transportes, pero isto sí que é todas as, ojalá, nos equivoquemos e ojalá cobran a plaza, pero todas as vacantes que están quedando nas capitanías, en todas as oficinas cercanas, levan este tempo sin cubrirse e non se están cubrindo, nin parece que haga moita intención de cubrilas. Non é unha cuestión que nos saquemos de la manga, sino que así non lo transmiten. Nada máis que engadir, creo que é importante seguir contando con este servicio para todos os usuarios del e unha cousa básica para este concello que é un porto mariñeiro. Votos a favor da moción? Moi ben, pois queda aprobada por unanimidade. Facemos agora un receso de 5 minutos para ver a moción do Grupo Socialista e votar primeiramente a urxencia. Queres copia?
A urxencia... A urxencia, xa na exposición de motivos, xa a moción mesma xustifica a urxencia, porque o proceso de estabilización e o proceso de estabilización extraordinario teñen que estar acordados antes do 31 de decembro de 2022. Ese é o motivo da urxencia desta moción. Intervención sobre a urxencia, señora Lago? Nos a urxencia entendémola, pero non temos unha... Faltannos, digamos, argumentarios en todos os sentidos para poder debatir a moción. Faltanos o coñecemento da materia en profundidade. A urxencia entendémola que é urxente polas datas que son, pero creemos que nos falta tempo para poder analizar a moción. Señora Sambade? Sí, pareceme que é urxente polo que alega na exposición de motivos, non? Bueno, eu a urxencia non a vexo nós non a vemos tan urxente, porque efectivamente o proceso está convocado e estáse negociando nas mesas dos sindicatos, que é onde se ten que negociar. As traballadoras e os sindicatos e a administración autonómica neste caso están negociando estas cuestións. As prazas están convocadas, os términos van a ser similares para toda a administración e toda a xente que traballa en institucións vinculadas á administración, e entendemos que serán as mesas de negociación onde teñan que tratar estes asuntos. Tampouco o coñecemos en profundidade, e a nosa percepción da reunión que mantivemos coas traballadoras do consorcio non é o que pon aquí. Entón, bueno, nós non vamos a votar a favor da urxencia. Pasamos entonces a votar a urxencia. Vale. Votos a favor da urxencia. Abstencións. En contra. Bueno, pois queda... Bueno, non queda aprobada porque ten que ser por maioría absoluta. Necesitan 7 votos. Vale. Bueno, pois queda... Pasamos entonces a dar parte do control aos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Dar conta das resolucións da alcaldía, número 1131 do 3 de outubro ata o número 1214 do 31 de outubro, e da Xunta de Goberno Local, números 23 e números 24. Pasamos a rogos e preguntas. Creo que non quedou ninguna pregunta do pleno anterior. Vale. Señora Lago, señora González, rogos e preguntas. Hai un movimento de contas dentro do mesmo banco, da banca, entre contas do Concello. Estánse anulando contas, que está facendo? Non, son... Supoño que se referirá a eso. Son os ingresos da conta da piscina, que se... Hai distintas contas para as actividades culturais, para as actividades da piscina, para o pago do SAF, que se ingresan en esas contas separadas para facer mellor control dos ingresos, e despois se ingresan na conta do Concello a xeral. Quítanse estas cantidades dunha cuenta e métense noutra. Sí, claro. As mesmas cantidades. E métense na mesma conta? Non. É que non se mete na mesma conta. Non, claro, a ver, os recibos, cando se xeran as liquidacións, vale, pois as remesas de piscina ou os ingresos que fan a xente que paga ali en caixa, que ingresanse nunha conta para ter un control dos ingresos de cada entidade, de cada organismo, digamos, e despois eses cartos se ingresan na conta do Concello, nunha conta xeral, digamos, do Concello. Supoño que se refire a eses movimentos. Oxe, tuvemos coñecemento do que hai invertido en Valdixería, ao lado de antes dos colexios, o sea, onde está a casa de... onde estaba o campus, chamábase así o bar. Aí abaixo invertido. Aí abaixo hai un
se está facendo ahora mismo unha intervención, vale, para tratar de evitar todos esos problemas que hai en Valdexería, porque aí hai moito tempo xa, hai un problema que lle expliquei xa no pleno anterior. Pero é máis abaixo, hoxe. É no pozo que está abaixo de todo. Hoxe é máis hacia aquí, é da ponte para aquí, Sí, da ponte para aquí, de frente do campus. Sí. Sí, pero é o que lle expliquei no pleno pasado, que hai unha especie de sistema de como un circuito cerrado que está bombeando continuamente o mesmo porque chega a un punto de saturación. Se está facendo ali unha intervención, vale, para tratar ese problema, se puxan coñecemento de Aguas de Galicia, se viñeron eles, xa estuveron mirando e se está facendo unha intervención para tratar de eliminalo. E ese é o mesmo problema que hai en Valdexería, nas casas de Valdexería? Ten que ver con eso, non é exactamente o mismo, pero ten que ver con eso porque a ese pozo, o de que está xusto na carretera, chegan distintos conductos. Un deles ven de Valdexería, pero chega a un punto de saturación donde a bomba de aliviadero, digamos, volve ao bombeo. Entón está facendo unha especie de circuito cerrado. Nós estamos tratando de buscar unha solución xunto con augas, vale, para evitar eso, facer unha conexión. O que pasa que hai diferencias de diámetros entre os tubos e, bueno, hai que facer aí un... Pero estáse mirando. Pero sí, estamos en ello. Bueno, nos rogamos que, por favor, dunha vez por todas, se limpen as calles, porque están máis verdes que a bandeira. Non sei se nos darem a bandeira polo color das calles. Están estes días estuveron... Eu non as vi, Sí, están baldeando. Bueno, pois fai falta, E esta de aquí, eu pasei outro día e por pouco se tucou aí xa, Está por aí non sales. Sí, por a rampa. Non, por a rampa, sí. Sí. E non está verde? Bueno, está moi verde, pero bueno, que chovía todos os días que salín. Pero bueno, sí que se está baldeando, non se chegaría todo, pero se está baldeando. Bien, que sean conscientes de que as calles están verdísimas. Queremos saber se fixo algo, se citou xa a xente do casco histórico para facer esa reunión. Non, xa lle dixen que cando se fora a facer, que vostede pero se acaba isto, se iba a enterar. Eso é como el cine, se nos acaba na pista. E queremos facer esa reunión. Con Espina de Fil tampouco se fixo nada. Xa mandamos outra carta, vale, non tivemos contestación, entendemos que chegará xaneiro e que haberá que tomar algunha decisión sobre a mancomunidade. Non hubo ninguna reunión da mancomunidade con Espina? Fixemos algunha, pero non formal, quedouse de nombrar un secretario o que estaba en Carnota en ese momento, despois el colleu aí xa paternal, despois non sei que lle pasou. Pero non hubo convocatoria da mancomunidade? Non. Vale. Nada máis. Gracias, señora Lau. Bueno, a raíz do que se falou, as obras levadas a cabo no saneamento na zona de Valdexería deron lugar a numerosos problemas derivados das mesmas. Inundacións, verquidos de fecais ao río, en apariencia veñen derivados dunhas obras deficientes, de que está conectado as fecais cas pluviais na zona de Valdexería, ou polo menos é todo o que parece. Que vai facer o grupo de goberno para... Non están conectadas as fecais cas pluviais, vale, nas obras que se fixeron. Pois entón como saen as augas fecais polas rexillas de fluviais? Bueno, eso... É que iso pasa. Sí, pasa. Cando se satura o sistema e o bombeo se satura, bueno, estes días, esta temporada, caeu moitísima agua e aí, como en outros sitios, se saturaron os pozos, vale? A pesar de que se limparon e se puxeron os bombeos, revisaron todos, se saturaron pola cantidade de agua. Eso non é un problema dun punto único, vale? Aí había moitos vertidos en Valdexería, se eliminaron bastantes, pero quedan algunhas conduccións, como as obras non se poden facer hasta arriba de todo, porque hai que facelas por fases, vale? Pois va solucionando fases, pero quedan outras fases onde sí estaban mezcladas. Entonces, bueno, vas facendo, no que vas facendo novo,
vas discriminando, pero no que vende atrás hai que seguir facendo obras aí, vale? Pero fíxose unha valoración en profundidade de que non hai unha deficiencia na obra, porque se hai deficiencia en como se executa unha obra, estamos en garantía e haberá que reclamarlle hai unha empresa. deficiencia que está valorada e que se está tratando de solucionar non na obra de Valdexería, na obra de arriba, de San Ramón. E vaiselle reclamar á empresa? A empresa xa ten incautado o aval, que é o que os cartos que se van a utilizar para facer esas reparacións. Pero, como lle digo, non é un tema simple, vale? Porque hai conexións que siguen moito máis para arriba sobre as que non se actuou porque as obras se van facendo por fases. Claro, pero que aquí... E somos conscientes deste problema, levamos tempo traballando con el, levamos tempo con Aguas tratando de buscar solucións a este e a outros problemas que hai de verquidos, pero non son solucións nin rápidas, nin fáciles, nin instantáneas. Tratamos de ir evitando estes vertidos, algúns se conseguiu evitar, pero bueno, hai outros que temos que seguir obrando cara ao río ou cara arriba para tratar de ir, bueno, facendo as separativas en toda a rede. Claro, pero que estamos falando de que este problema antes non o había e dende que se fixo a obra hai, non? Non había porque va todo ao río. Estamos falando de que se están inundando non había garaxes porque todo iba ao río. Nos agardamos que busquen unha solución canto antes mellor e se a empresa que fixo a obra non fixo a obra ben, se leven a cabo as actuacións que haba que facer para reclamarlle a garantía, que non hai tanto que se fixo. Eso xa está feito. Vale. Como está o tema do terreo xunto ao Colexio de Tal? Avanzouse algo neste asunto? Non temos máis contestación do arcebispado. Insístese nel. Sí, insístese con certa frecuencia, pero, bueno. Cantos litixios laborais ten aberto actualmente o Concello? Quero dicir, cantos traballadores hai agora mesmo que teñen ao Concello denunciado polas condicións laborais nas que están? Pois mañán teño unha reunión co abogado. Moitos xa están cerrados. Agora eu creo que moitos non deben quedar, pero precisamente mañán temos unha reunión pois para antes de sacar as convocatorias das prazas e todo isto, pois facer unha valoración da situación dos... Saliron casi todas as sentencias de todos os que estaban. Que previsión hai? Todas non. 90%, 98%. Bueno. Algúnas sí, outras, bueno, non sei. Nós, desde logo, o que non vamos facer é negarlle aos traballadores os dereitos que teñen. Discutimos cando hai cuestións que sean discutibles, sino dos intereses municipais. Non son nosos, pero bueno, son demandas anteriores, prácticamente todas. Cando os dereitos que se teñen que recoñecer os traballadores non se discuten. Se discuten cuestións que poden ser discutibles ou que sean discutibles, pero o que é o seu dereito non se lle discute, desde logo. Que previsión de custo ás arcas municipais hai sobre estes litixios? Pois levamos pagado... Non, canto se cree que se pode pagar agora a maiores? A partir de agora? Sí. Que previsión? Evidentemente, mentres non estén os procesos pechados, sabemos que non hai unha cifra firme. Pois non lle podo decir, pero bueno, mañán cando repasemos a situación dos litixios, podolle facer unha previsión do que piden. Porque, ademais, iso depende de cales serán as sentencias. Claro, é que estoulle pedindo unha aproximación. Entendemos que non se pode dar un número exacto. Dereitos que se recoñecen con unha antigüedade determinada, bueno, hai que facer bastantes contas na maioría dos casos, porque os salarios non son os mesmos agora que antes, é bastante laborioso todo isto, está sendo bastante laborioso, pero levamos pagado bastante diñeiro.
Bastante, pois, máis de 300.000 euros, creo eu. Bastante máis. Vale. Por último temos 2 rogos. Rogamos que se fagan os trámites precisos para a limpeza dos ríos, nomeadamente no río Rateira, ao seu paso pola Ponte Nova en Abelleira, dinos a veciñanza que se está acumulando leña, ramallada e basura debaixo da ponte, o que conleva un risco importante de inundación agora coas choivas. E o segundo, xa llo repetimos varias veces, e a veciñanza de Portugalete insístenos en que se poña un espello na saída da rúa Portugalete cara a carretera a carretera general, vamos, porque ali é unha saída con pouca visibilidade, os coches que baixan de Serres non che ven salir, e os que saen de Portugalete non ven vir os de Serres, e non ven vir tampouco os da parte de Muros. Entón, é un punto difícil, e moitas veces hai ali coches aparcados que, inda que non se poida, hainos, e incluso é o punto no que para o autobús. Entón, cando é... Bueno, a parada do autobús xa sabemos cando é o Castromil grande, non directamente non pode salir, pero cando ven o autobús do centro de día e dos centros de terapias ocupacionais soen tardar bastante en baixar os usuarios, porque, bueno, todos entendemos que precisan o tempo que precisan, e non é a primeira vez que hai ali problemas entre uns coches que queren entrar, outros que queren salir, que non se ven. Entón, busquenlle unha solución, pero é importante poñer ali un espello. Bueno, en canto aos ríos, trámites de limpeza dos ríos, nos solicitamos as limpezas con certa reiteración, pero, bueno, é un tema que sabe que é competencia de aguas, non podemos máis que retirar a ramallada cando xa... Bueno, entra unha cuestión de urxencia, tamén nos preocupa porque sufrimos todas as consecuencias desta política tan extremista medioambiental de non retirar ninguna planta viva do río, e ao final as plantas vivas do río pois as arrastra a riada e xa se convirten en plantas mortas, pero mentras tanto pois non se poden sacar. No, pero ali estamos falando de en canto ao espello, acabouse aí a intervención, vale, si que hai que pintar ali nas franxas, na zona de acceso, e regular ben aquela zona. Señora Samade? Perdón, unha pregunta. Está saturado a brigada de obras do Concello? Usted pensa que a situación que levamos de chuvias torrenciais continuas non está saturada? Non, estou preguntando porque hai un mes que se pediu que se amañaran 2 farolas e non se fixo. Entón, por iso pregunto se está saturada. Pois eso en particular corresponde ao grupo de electricistas, e temos 3, 2 de baixa e un traballando. Eu estou preguntando. Pois pode moderar o ton, que non estou falando ben, Eu tamén lle estou falando ben. Ui. No, é que pregunta cousas que son tan obvias e tan evidentes. Lle parece a Tamén vostede é que obvio a situación que temos climatolóxica, chovendo torrencialmente desde fai un mes, non está a brigada saturada? Claro que está saturada. Claro que está saturada. Facendo cousas a de millóns que mellor non tiñan que facer porque non é unha competencia municipal, pero como estamos aquí para servir aos veciños, pois tratamos de facelo da mellor forma posible. Señora Sambade? No, creo que xa temos falado algunha vez da posibilidade de poñer unha marquesiña, algo que abrigue as familias na porta do cole. Non sei se hai algún avance ou... Aí hai un tema complicado de permisos, vale? Supoño que xa o saberá, porque tamén o había cando estuveron na legislatura pasada, pero, bueno, seguimos insistindo. Bueno, pois, de paso, rogarlle tamén a ver se poden poñer algunha papeleira máis aquí no Redondel, na Plaza da Pescalería. Penso que tamén a suciedade que hai na vila, en parte, é debido á falta de papeleiras que hai. Señor Quintela? Nada. Bueno, pois entonces damos por rematado o pleno. Creo que vai a ser o último do ano, espero, non temos previsto, excepto que surxa algunha cousa maiores,
celebrar pleno no mes de decembro, que pasedes, estades convidados mañán, temos a concentración ás 12 da mañán polo 25 de novembro, sí, aquí no Curro da Plaza, ás 12. E, bueno, desexámosvos a todos pois unha boa entrada de ano e un bo Nadal, que esperemos que podamos pasalo en compañía, sin máis percances. Moitas gracias.